E o ponto 11 non assunto que vou venir sobre a creación de unha linha de xidas sobre Casco Histórico. Portavoz nacionalista ten a palabra. Gracias, señor alcalde. O casco histórico é o principal activo patrimonial, cultural, turístico e económico con que conta Betanzos. É o que nos fai diferentes e únicos como cidade, mas inexplicablemente padece un proceso de degradación acelerada ante que o Concello, como administración máis próxima e interesada na súa preservación, semella non querer actuar con toda a forza con que podería. Obviamente, ao desinterese do Concello súmase tamén o desinterese do Goberno galego, que en 2011 adquiriu 10 edificios coa promesa dunha actuación exemplar de rehabilitación e que 6 anos despois o máximo ao que se chegou por parte da Xunta foi a contratar a rehabilitación de tan só 3 deles, logo dun aluvión de propaganda sen concretar. A inoperancia duns e doutros ocultouse detrás de compromisos e anuncios retóricos de plans integrais, plans de rehabilitación e outros documentos similares que, no mellor dos casos, serviron para rotular acordos plenarios que nunca se cumpren e, canto máis, na contratación dos traballos previos á revisión do plan de protección e ordenación do casco histórico. A situación actual do casco histórico débese á multiplicidade de factores e á falta de atención singularizada nunha política coherente que dé a forma a un todo, unha errática política de mobilidade, a falta dunha aposta decidida no valor do patrimonio como vector de desenvolvemento económico, a carencia de servizos e dotacións comuns noutras partes da cidade, a ausencia de políticas de vivenda sostidas no tempo, etc. Centrándonos neste último aspecto, chama a atención a falta de medidas concretas para a promoción da rehabilitación das vivendas na zona monumental, alén da rebaixa das taxas, como se fose realmente a presión fiscal o verdadeiro causante da situación que presenta o parque inmobiliario do casco histórico. Desde que finaliza a novena fase da área de rehabilitación do casco histórico, no ano 2012, por tímida que sexa, non hai un programa municipal para fomentar que se rehabiliten vivendas na zona monumental. Para quen pretenda informarse sobre as axudas á rehabilitación, sexan municipais ou doutra índole, e entre no web municipal, no apartado de Oficina de Rehabilitación, o que atopa é un portal con información anticuada, con axudas publicadas que as últimas son anteriores ao ano 2012, decretos do 2011 e do 2009, e plans de axudas en vigor que levan tempo xa concluídos. O único que ten é información xenérica sobre as funcións da Oficina de Rehabilitación, que xa non caduca, e se picas no enlace da Xunta, dirixe a unha páxina sobre solo industrial onde hai que buscar moito para dar coa parte dedicada á rehabilitación. Pola súa banda, na Xunta, hai o plan Rehabita, que estará en vigor entre o ano 2015 e o 2018, pero non hai información concreta para que unha veciña poida saber que axudas ten disponibles nin onde informarse. A maiores está tamén o detalle de que as casas que a Xunta adquiriu e comprometeu a rehabilitar unha actuación exemplar, as famosas 10 vivendas da Xunta, pois siguen sin concretarse, alén de 3 este ano, e a ver o que pasa no futuro co resto. Por outra banda, tamén temos reiteradamente a proposta de rehabilitar un dos iconos do casco histórico, que é a Casa Gótica, que sigue tamén repetíndose como pasaba naquela película do Día da Marmota, mas que non chega nunca a saltar do papel á realidade. E despois, para complicar aínda máis esta situación, pois atopámonos argumentacións como a que o pasado 28 de abril facía o goberno local, asumindo como normal que houber menos servizos menos servizos e peores para a veciñanza no casco histórico que no resto da cidade, chamando de algún xeito a resignación á veciñanza, non? Tedes pelos servizos, pero mira o que ves pola ventana. Algo así viñan a dicir. Tal é a situación que, por non ter, a día de hoxe, a Oficina de Rehabilitación que saibamos carece de arquitecta, ou que, por exemplo, no plan xeral que non chegou a aprobarse, toda canta proposta había sobre o casco histórico era diferir a súa ordenación a un vindeiro plan parcial ou plan especial, non recordo cal era a figura, por concretar, en todo caso, diferindo a un documento futuro que tamén a ver se chegaba ou non. Entón, todos estes factores, e cinguindo, aínda que é imposible cinguilo única e exclusivamente a política da vivenda, porque, obviamente, tamén estou deixando de lado, obviamente, e ten moito a ver, a cuestión da especulación no mercado inmobiliario e outros fenómenos que se dan no casco histórico, pois isto convírtese un pouco nesa figura da pescada que se morde a cola e vai contribuindo á degradación do casco, a maior e progresivo avellentamento poboacional e a outro tipo de fenómenos sociodemográficos que, xa digo, conlevan
e contribúen a encher o vaso da degradación do que no Bloque Nacionalista Galego consideramos que debería ser a locomotora que tirase do progreso de todo o Concello de Betanzos. Entón, o que propomos, e leo o acordo e remato, leo o acordo se o levanto, non atopo, aquí está, isto que tengo directo. Habilitar unha liña de subvencións para a rehabilitación de vivenda na zona da área de rehabilitación do casco histórico e un servizo municipal de información e axuda aos propietarios, nota ao pé, isto é, obviamente, porque a web da oficina municipal está resesa no tocante a esta información, e logo incluir nos orzamentos municipais a cuantía precisa para estas subvencións e para todo facultar a alcaldía ou a concellera en quen delega a adoptar as medidas precisas para o cumprimento do acordo. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde, coa disculpa ao portavoz do BNG porque no primeiro trozo de intervención non vou falar desto. Quero que conste en acta a miña opinión sobre o que acaba de pasar, porque quero que conste en acta, e é o feito de que se castigue a corporación e a ciudadanía betanceira polo que eu diga. Que non me retracto, evidentemente, pero isto é un tema militar, o sea, fai un algo e castigamos a todo o pelotón para que sufran, non? Simplemente quería deixar claro eso, que me parece unha falta de respeto á ciudadanía betanceira, maiormente porque eu non son o alcalde, se fora o alcalde podría entender que fixeran eso, pero ao mellor é que me teñen moita estima e pensan que podo ser alcalde. Nada máis. Referente ao punto que nos trata, que reitero, pido disculpas ao portavoz do Bloque pola intervención anterior, pero tiña que facela. Vémolo correcto, evidentemente, parte do esforzo que pretende Betanzos en Común é a rehabilitación do casco histórico, evidentemente, agora mesmo se está co tema do Pepoch, cando sai adiante, por lógica, debe de salir, evidentemente vai facer falta axudas para a rehabilitación de vivenda, lóxicamente, en base a eso, vamos a votar favorablemente, entendo que de cara aos próximos orzamentos, porque estes, lóxicamente, xa non entraría, nada máis. Portavoz de Betanzos Novo. O casco histórico é o elemento, quizáis, o máis valioso do noso patrimonio cultural e da nosa identidade local. O deterioro, a degradación do casco histórico é un dos factores determinantes da decadencia da cidade de Betanzos. É unha parte moi importante da causa, unha das causas máis importantes desta degradación do casco histórico, reiterámoslo unha vez máis, para o noso entender, é o modelo urbanístico que estableceron as vixentes normas subsidiarias de planeamento municipal, que están centradas na especulación inmobiliaria e na expansión urbana descontrolada e sen espacios públicos suficientes e de calidade. Isto levou, ou conlevou, implicou unha das consecuencias, pois o abandono, o deterioro do casco histórico e do Parque do Pasatempo. Por esa razón, insistimos, é urxente elaborar un novo Plan Xeral de Ordenación Municipal que leve un cambio de modelo urbanístico que debe centrarse na regeneración urbana, na recuperación e posta en valor do patrimonio natural e cultural, e concretamente do casco histórico. Por iso tamén trouxemos aquí unha iniciativa que é a de elaborar un plan de rehabilitación integral do casco histórico que adoptase medidas non só urbanísticas que hai que adoptar, evidentemente, para cambiar de modelo, senón tamén de medidas de índole económico, social, cultural e ambiental. Sabemos que o goberno municipal contratou recentemente os traballos de redacción, os traballos iniciais que servirán de base para a redacción tanto deste plan de rehabilitación integral, entendemos que é así, como do futuro plan especial de protección do casco histórico, pero, nas bases no prego de cláusulas administrativas creo que daba un prazo de 14 meses, nos vamos xa fora desta legislatura. En canto á proposta que nos fai agora o BNG de abrir unha liña de subvencións para a rehabilitación de vivendas no casco histórico, entendemos que non é a solución. Non vai por aí a solución. Por unha banda, porque se trataría de unha actuación illada, por moi ben indicionada que o é, que estamos de acordo no obxectivo final, pero se precisa unha planificación integral do casco histórico, como dixen antes, que conteña accións concretas
de índole non solamente urbanística, sino tamén económica, social e ambiental. Nas alegacións que se fixeron aos orzamentos que se acaban de aprobar, falaba o BNG dunha partida de 135.000 euros. Isto iba a ter uns efectos escasísimos, por non decir nulos. As causas de que non se rehabilitan vivendas non é unha subvención de 3.000 euros máis ou 3.000 euros menos. Pero é que, ademais, aínda que así fose, resulta que na actualidade a Xunta de Galicia ten abertas 2 liñas de subvencións para propietarios de vivendas que cubrirían o mesmo obxectivo. Vería a solaparse a proposta do BNG estas 2 liñas de subvención que abriu recentemente a Xunta de Galicia. Hai unha convocatoria de axudas directas e préstamos cualificados para a rehabilitación de vivendas, anunciada no Diario Oficial de Galicia do 28 de xuño deste ano, e que ten aberto o prazo para presentar solicitudes, calquera propietario pode facelo, ata o 2 de novembro deste ano. O sea que estamos en plena campaña para pedir estas subvencións. E hai unha segunda convocatoria de subvencións para a rehabilitación de vivendas nas áreas de rehabilitación integral, nas famosas ARIs do Camiño de Santiago, incluído o Camiño Inglés, incluído, polo tanto, o Concello de Betanzos, que está tamén anunciada no Diario Oficial de Galicia do 14 de xuño deste ano, e que o prazo de presentación de solicitudes para os interesados finaliza o 30 de novembro de 2017. Por lo tanto, este ano 2017, polo menos este ano 2017, as liñas de subvención están amplamente cubertas. O que sí propón Betanzos Novo, non sei se como emenda ou simplemente instar ao goberno municipal a que se acolla, porque hai unhas subvencións, unha nova subvención convocada por resolución do 3 de xullo de 2017, publicada no Diario Oficial de Galicia do 11 de xullo, moi interesante para a anualidade do 2017. Para acceder ao Fondo de Cooperación para o apoio, financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído en concellos de menos de 50.000 habitantes, onde tería cabida o Concello de Betanzos. Betanzos Novo propón que, en lugar de subvencionar obras promovidas por particulares, sexa o Concello quen rehabilite directamente acolléndose a esta convocatoria que está dotada, creo que con 15 millóns de euros, non recordo exactamente a cifra, e que ten o prazo de presentación de solicitudes ata o 31 de outubro deste ano. Con este programa se podería obter financiación suficiente para as actuacións promovidas directamente polo Concello de Betanzos para a adquisición de inmobles para a súa posterior rehabilitación. Mesmo se podería concertar a rehabilitación das edificacións adquiridas polo Instituto Galego de Venda Solo, esas 7 ou 8 edificacións que quedan sin rehabilitar no casco histórico, ou o ter financiación, por exemplo, para levar a cabo dunha vez a execución subsidiaria de reconstrucción da Casa Gótica. Mais nada. Portavoz socialista. Ben, a rehabilitación do casco histórico é sempre un tema de preocupación para calquer goberno municipal e, evidentemente, para este goberno tamén, e tamén é verdade que é un tema recurrente que se trae ao pleno pois con certa frecuencia, evidentemente pola relevancia que isto o ten. E ao largo do tempo foronse variando distintas propostas que tiveron distintos resultados e que a veces están motivadas precisamente tamén por conxunturas económicas que fan que se resolvan máis ou menos casos en favor da recuperación de distintas edificacións do casco histórico. A estas alturas, evidentemente, sigue habendo algunhas deficiencias dentro de distintos edificios do casco histórico e que precisan de distintas actuacións, todas elas, evidentemente, tamén máis privadas, e que é preciso que as administracións doten financieramente as distintas axudas para que estas edificacións se poidan executar adecuadamente, e tivemos mostras nas últimas convocatorias na novena
de axudas para estas rehabilitacións como algunhas e precisamente as máis relevantes decaeron porque a parte que financieramente tiñan que aportar os propietarios das edificacións pois non consideraron en último instante a oportunidade de podelo invertir con a recuperación destas construccións. Acabamos a semana pasada de incorporarnos a participar na prórroga do programa de rexeneración urbanas do Plan Estatal de Fomento de Alugamento de Vivendas e Rehabilitación, Edificación e Rexeneración e Renovacións Urbanas 2013-2016, que remata para a súa xustificación o 31 de decembro de 2018, financiado por a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento, programa no que tamén desde o Concello se participa con fondos propios, en algúns casos en distintas propostas. Esta proposta en concreto ten que ser aceptada por a Xunta, vai dirixida, como todos sabemos, a zonas que están declaradas ARICH e que veremos hasta onde e de que maneira se financian e que no programa que temos que presentar, unha vez que nos confirmen a aceptación, que edificacións e cantas actuacións se poden levar a cabo en función aos orzamentos de cada unha delas e ao financiamento que tanto por a Xunta e o Ministerio se poidan ser aceptadas. Hai distintas fórmulas de financiar e, evidentemente, esta última que plantexou Betanzos Novo pode ser unha fórmula válida, pero, bueno, iso implica, primeiro, a adquisición dos edificios por parte do Concello. E hai unha duda porque fai uns días na Delegación Provincial, na Delegación de Coruña, presentaron estes plans de actuación de recuperación de distintas edificacións en distintos apartados e os usos que se teñen que dar posteriormente. De feito, en algún caso, os propios técnicos da Xunta tiñan dudas despois de algunhas das preguntas dos que asistían, un número importante de concellos de A Coruña, si a que destinos se tiñan que ter esos propios edificios, se eran para uso de oficinas municipales, se eran para vivendas, se eran para... Ben, todo isto temos que ilo barallando e, desde logo, o Concello de Betanzos e o Goberno Municipal, e, evidentemente, con as aportacións de todos os grupos, estamos en disposición de todo aquilo que poida ser posto en práctica por o Concello e que poida beneficiar a recuperación das construccións que neste momento no casco histórico están en estado de deterioro, pois poidan levar adiante para poder presentar un mellor aspecto de todas esas deficiencias que poidamos ter en este momento. Portavoz nacionalista. Viña aquí a falar do meu libro, saliron con tal, non sei a opinión que merece a proposta concreta, pero, bueno, eu sigo co meu rollo e punto. Imos ver. Eu non lle vexo problema nin compatibilidade esa liña que anunciou a Xunta dese plan que dicía o señor de Betanzos Novo, o señor voceiro de Betanzos Novo, perdón. Eu entendo que é perfectamente compatible con esta outra opción que propomos nós, e en canto que dicía das áreas de rehabilitación integral do Camiño Inglés, por un problema de índole personal que non lles vou contar, porque non é cuestión súa, até esta pasada primavera, non sei como modificaran agora, unha axuda desa liña da área de rehabilitación integral non se lle podía outorgar a calquera inmoble situado dentro de outra área de rehabilitación integral. Polo tanto, sí, esa liña existe, pero efectos que nos preocupan, que é o casco histórico de Betanzos, a área de rehabilitación integral do casco histórico de Betanzos, mellor dito, que é tamén os Remedios, a Pontevella, a Ribeira, unha parte da Ribeira e unha parte da Condomiña e unha parte da Cañota, Cruz Verde e tal, se mal non recordo, pois non lle sería de aplicación. Por los pedazos polos que pasar o Camiño Inglés, que o resto xa nin falar do Peluquín, obviamente. Co cual, efectivamente, esa liña é interesante para outras rehabilitacións noutros núcleos do Camiño, Postiobre, Requián, basicamente, pero non para o casco histórico. Dito isto, a ver, un pouco a proposta era abrir o debate dunha vez, porque todos dicimos retóricamente que o casco histórico é superimportante, pero nós botamos en falta movimento cas contas do Concello. E se 135.000 son pouco, pois sumamos de 50.000 máis, que 50.000 son moitísimo, parece ser. Entón, quero dicir, o problema nas alegacións foi cuantificar
sin tocar ningún servizo básico, ningún servizo... Para non decir que deixábamos ningún servizo, tocamos solamente gastos prescindíveis. Mais a proposta de incluílo no orzamento vai precisamente aberta, porque se hai unha recadación enorme, nada impide facer un modificativo e empezar, por pouco que sea, eu creo que pouco que faga o Concello, co que veña financiado de outras administracións, se pode cambiar moito, porque a situación do casco é tan terrible que a pouco que se faga, pois se vai a notar. E non me refiro, e a nosa intención ao traer esta moción non é o aspecto, non é a estética do casco histórico, é a habitabilidade. Temos un casco histórico no que cada vez vive menos xente e que iso se traduce en outra serie de problemas socioeconómicos. E o que queremos é que o Concello ten que atallar antes de que sea tarde e que sea de tal magnitude que non sexa abordável. Isto non se fai nun ano, ninguén pide que se faga para xa, Roma non se fixo nun día, somos plenamente conscientes, mas o que está claro é que hai que poñerse xa, había que poñerse onte. E por unha cousa ou por outra, que se o Estado pon, que se non pon, que se a Xunta pon, que se non pon, pois o certo é que estamos aí nunha especie de impás e os problemas non entran nese impás, van avanzando e medran exponencialmente. Entón, esa cuestión, nós entendemos que a pouco que se aporte a un particular, cando menos darlle a oportunidade de que non poidan decir que o Concello non fai, é o que quero dicir, non? Que hai medios e que hai información, porque esa segunda parte. Efectivamente, a Xunta pode facer máis ou menos e últimamente non se está lucindo. Mais outra parte certa, a web municipal, o web da Oficina de Información, perdón, de Rehabilitación, ten información que caducou hai anos. Eso depende do Concello, eso non costa cartos corrixilo. Eso se pode corrixir. Mañán mesmo, e entón, iso hai que facelo, cando menos, se o Concello non axuda económicamente a veciñanza a rehabilitar as vivendas da zona de rehabilitación do casco histórico, cando menos que non dea un disparo no pé, dando unha información que xa non se axusta aos tempos que corren. Eu creo que iso non é tanto pedir. E a outra parte, xa digo, eu entendo que é complementar, e obviamente, proposta así, solta, sí que sería unha medida inconexa, mas vimos traendo cunha certa periodicidade, como di o señor voceiro do PSOE, propostas sobre o casco histórico que van precisamente nun proxecto integral. Nós temos un proxecto sobre o casco histórico moi claro e fixemos propostas para dinamizar o comercio, medidas de mobilidade, propostas sobre amoblamento e dotación de servizos e demais. Nós sabemos por onde debe ir o casco, ou entendemos que sabemos por onde debe ir o casco histórico de Betanzos. Temos, además, compañeros que teñen traballado moito e moi ben neste aspecto que nos fan suxestións e demais, e, obviamente, como dicía outro, e remato por aí, o que non nos compete nos afecta. Si é certa a política de vivenda e tal, pois será da Xunta ou non, ou vai ter a saber, mas Betanzos é o que ten o casco histórico, Betanzos é o que podía vivir do casco histórico, Betanzos non está a vivir do casco histórico, e nós entendemos que iso, dentro de 30 anos, igual, xa non ten apaño. O que nos fai Betanzos é o casco histórico. O que nos fai diferentes é o casco histórico. A cultura que pode vender Betanzos é o casco histórico. O atractivo que ten Betanzos pon que vende fora é o casco histórico. Entonces, o que pedimos é un xesto, pois, mínimo. Pois sí, non vou dicir, evidentemente non é a medida que vai facer a revolución, mas empezar a traballar a serio xa para que o casco histórico non é un museo que pecha as 8 da tarde cando cerran os comercios. E aí o deixo, máis nada, moitas gracias. Vamos a ver, nos valoramos moi positivamente esta iniciativa, como todas as iniciativas que se refiren ao casco histórico, e concordamos moi moito con a maioría das cousas que dixo. O que consideramos é que neste momento abrir unha línea de subvencións no ano 2017 non nos parece oportuno. Non nos parece oportuno porque, como xa lle digo, hai dúas liñas de subvencións para propietarios. Unha para as ARIs, pero outra fora das ARIs. Unha de axudas directas e préstamos cualificados para a rehabilitación de vivendas. Prazo de presentación ata o 2 de novembro. Unha, prazo de presentación ata o 30 de novembro. A outra, que estamos neste momento, o que se necesita máis que abrir outra nova liña de subvencións é outra das cousas que vostede propoñía, que me parece moi acertado, que é chegar
levar a información á cidadanía. Efectivamente, seguramente hai moitos propietarios que non saben que existen estas axudas da Xunta e que a páxina web municipal está completamente obsoleta, non ofrece ninguna información, e que debe haber persoal técnico cualificado no orzamento, na oficina de rehabilitación, pois que si fai falla casa a casa, ou polo menos aquelas en situación máis graves, pois vaya ofrecéndolle á cidadanía pois aquelas liñas de subvención que xa están abertas. Abrir outra máis non nos vai solucionar absolutamente nada. Iso é o que lle digo, non nos vai solucionar absolutamente nada, nin creo que sea o máis acertado se non hai cartos suficientes, non? Porque con 135.000 euros que propoñía vostede, además o orzamento hoxe xa está pechado de 2017, non vamos a facer unha modificación orzamentaria na seguinte sesión, pois non chegaría nin para rehabilitar nin unha soa vivenda, o sea que non faríamos nada. O que sí nos parece moi interesante, porque é moi urxente, é acollerse a esa convocatoria que abreu a Xunta de Galicia, un fondo de 10 millóns de euros para actuacións municipais que poden consistir en rehabilitación de vivendas, poden consistir en adquisición de inmobles, ou poden consistir en obras de conservación de vivendas, pero só que as actuacións teñen que ser feitas directamente polo Concello. Parece moito máis interesante actuar naquelas, precisamente desde o Concello, mirar cales son as edificacións nas que queremos actuar con máis urxencia, dedicarnos a elas directamente desde o Concello atendendo este crédito. Pero, ollo, isto termina o prazo o 31 de outubro, pero é que non é concurrencia competitiva como é normalmente. Según se van facendo, según van entrando na Xunta as solicitudes, ata que se agote o fondo de 10 millóns de euros. Isto sí que é urxente. Hai que facelo xa. E hai que presentarlle á Xunta uns proxectos para a rehabilitación de 5, 8, 10, 15 edificacións no casco histórico de Betanzos. Directamente, eso que propoñemos. Non estamos en sintonía co que vostede di, simplemente non estamos de acordo co medio que vostede quere emplear, abrir unha línea a cargo exclusivamente dos orzamentos municipais que teríamos que modificar cando os acabamos de aprobar no punto anterior e acollernos a estas posibilidades que neste momento nos abre a Xunta para este ano, non para o ano que ven. Para o ano que ven volvemos a debatir sobre abrir unha liña de subvencións, entón sí, pero para este ano, que tamén se está esgotando, pois as cousas son como son. Ben, sí, bueno, aquí falamos de varias cousas. Dicir, primeiramente, referirme ao tema do PEPOCH, como manifestaba algún portavoz, en este momento se está en marcha cos traballos, donde contempla que é un pre ao proxecto técnico, donde se están facendo estudios económicos, sociales, culturales e posibilidades que pode ter o casco histórico de futuro. Estamos así mesmo, como coñecen os señores portavoces, que non temos en este momento un técnico na oficina ARI e, bueno, que espero que nos próximos días, pois, intervención, posto que a Secretaría xa terminou o seu traballo, podemos poñer en marcha a contratación dun arquitecto ou arquitecta para dotar este tema, porque tamén é un xerente. O tema do plan xeral tamén esperamos que nos próximos días se salga a contratación. Por parte de Secretaría tamén se terminaron os traballos e en este momento ten que solventalos a intervención. Con respecto ás líneas de subvención, bueno, decirles que hai uns días se trasladou á Xunta de Galicia precisamente a través dunha línea de subvencións que saliron para o ARI, precisamente para dar, como decía o portavoz socialista, presentou o Concello actuacións en torno a 20-25 actuacións por un valor de 1.400.000 euros e iso aí tendríamos que firmar a tres bandas. É dicir, hai unha aportación ministerio que, por certo, afirmaron hoxe con a aportación para esta línea do SARI de 20 millóns por parte do Ministerio, hai unha aportación da Xunta e tendría que haber unha aportación do Concello.
En canto ás líneas abertas, bueno, coincido co que decía o portavoz nacionalista, no tema do camiño inglés están fora as zonas ARI, afectalle as parroquias de Tiobre e de Riquián. En canto ás obras dos concellos, bueno, son préstamos. E, bueno, aquí realmente nos consultamos algo coa intervención e, bueno, o tema da propiedade, decía o portavoz de usted de Betanzos Novo, viviendas da Xunta, pero que son propiedade da Xunta. Claro, claro. E, bueno, e previamente que nos den a subvención, por se non la ceden e despois non nos dan a subvención, pois, bueno, facemos un negocio mal. Coincido en que evidentemente que hai que fomentar o tema da información, é importante, e vamos, en este momento as expectativas con respecto a que nos consideren subvencionables dentro do ARI este que falaba o portavoz socialista, creo que son razonablemente positivas, aunque realmente hasta que este firmado o convenio é o mellor, pero creo que pode salir para adiante, o cal sería desexable, e que saliran, que sempre o planteamos tanto ao presidente, ao director, que agora é director do Instituto Galego de Vivenda ao Solo, como a propia conselleira, que realmente que aquí se teñen que ir a subvencións dun 40 ou un 50%, porque se viu xa que as subvencións dun 20-25%, en torno a 22, 23 de media aproximadamente, pois que, como dicía o concelleiro, pois non son atractivas, e de feito, pois, houve problemas para xustificar a última fase. E a verdade é que non podemos estar en contra desto e hai que buscar líneas as que sexan para poder colaborar e se efectivamente este convenio sale para adiante, pois o Concello evidentemente que tendrá que aportar e propondremos de aportar hasta unha cantidad que poidamos asumir dentro do exercicio presupuestario. Señor secretario, que se meta a votar. Metes a votación o punto 11 da orde do día, que é a moción do Grupo BNG sobre a creación dunha línea de axudas e reestructuración de vivenda no caso histórico. Votos a favor? En contra? Abstencións? Sí. Ben, se aproba cos votos a favor do Grupo Socialista, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e a abstención de Betanzos Novo.